O proceso de reclamación para que o Pazo de Meirás fose devolto ao pobo, o seu lexítimo propietario, foi longo e difícil. Custou máis de 40 anos de democracia conseguir a vontade política e as fontes documentais necesarias para acadar unha sentenza histórica que devolvese o Pazo de Meirás ao Estado, logo de 82 anos de ocupación franquista. Con este documento audiovisual, a Asociación Irmán Suárez Picallo quere darlles a palabra aos auténticos protagonistas deste proceso. Persoas que foron quen de recoller a demanda histórica gravada no sentimento popular para iniciaren o percorrido reivindicativo e institucional que finalmente nos conduciría ao proceso de recuperación legal do Pazo de Meirás. O pobo, o que é do pobo. Eles foron os verdadeiros artífices do cambio de relato na historia do Pazo de Meirás. O protagonismo real de todo este proceso está na reivindicación. Inicialmente, o feito desde que se produce a morte de Franco en 1975 vai ir aumentando esa reclamación social do espolio, non? Da demanda do espolio na sociedade, moi vinculada á memoria que existía na sociedade do roubo ao redor desta propiedade. Esa movilización social vai vir acompañada tamén con anos de un proceso de investigación que vai estar moi ligada tamén ao papel da reivindicación social, que ti pense que a altura do ano 2017 o debate social que existía hoxe parece unha cuestión un pouco sorprendente, ¿no? Pero no ano 2017, non hai tanto tempo, o debate social estaba ligado que si o que acontecera aquí fora un espolio ou fora un agasallo ao quen era en aquel momento o quen se iba a convertir en aquel momento como xefe do Estado, non? E o que demostra pues, esa movilización social acompañada de un traballo de investigación documental é o feito de que, bueno, isto foi un espolio, non? Podémoslo demostrar. Pouco despois de tomar posesión como concelleiro, tomou a iniciativa de convocar unha asamblea aberta e de aí desa asamblea en 2004 pues, naceu a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña. Non había hasta ese momento ninguna entidade que estivese traballando nese tipo de actuación para recuperar o Pazo de Meirás. O primeiro que detectamos é que había unha falta tremenda de información. Se a xente non está informada, non pode ter conciencia e non pode mobilizarse. Entón, o primeiro que fixemos foi establecer unha serie de actividades, edición de folletos, vídeos, etc., explicando o roubo do Meirás. A xente iba cambiando de opinión. O que era entendido como un agasallo a familia Franco por parte do pobo, e que, claro, os agasallos e os regalillos non se devolven, pois foi cambiando e a xente a entender o que pasou realmente comenzou a decir, bueno, pois se foi así isto foi un roubo e hai que devolver o Pazo de Meirás, o mismo que hai que devolver a Casa Cornide. A primeira actividade relacionada con o Pazo de Meirás foi a primeira marcha por a devolución do Pazo de Meirás no ano 2005. Sucederonse despois outras marchas hasta os últimos anos que conseguimos a devolución do Pazo de Meirás ao patrimonio público. En unha delas, pois, fixemos unha concentración o 8 de agosto de 2008 coincidindo ca boda dunhas bisnietas, boda que aproveitamos para facer un gran acto ali de 500 persoas reclamando esa devolución do Pazo de Meirás ao patrimonio público. Son unha das persoas que somos coñecidas socialmente como as 19 de Meirás, un grupo de homes e mulleres que decidimos no ano 2017 dar un paso un pouco máis aló do que se viña facendo na reivindicación de que se devolvera ao público esa propiedade, non, da familia Franco. Non? Había un traballo previo moi importante que se fixera por parte xa dun grupo de persoas desde os anos 80, que era a Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica. Posteriormente, Carlos Babiu Urquide creo que tamén foi un paso máis aló, facendo unha investigación moi a fondo, non? De como fora que chegara ese ben a Francisco Franco e posteriormente a súa familia.
houbo tamén unha reivindicación moi importante por parte da Deputación da Coruña, que no institucional pois deu tamén un paso constituindo unha comisión, non, para reivindicar esa propiedade, e este grupo de persoas das que eu formo parte decidimos que había que facer algo máis, non? Algo máis que tivo unha repercusión que foi moito máis aló de Galiza, non? Que eu creo que foi entrar na propiedade, non? Falamos entre nós de dar un pasiño un pouco máis aló para esa reivindicación, algo que chocara moito máis e que non se fixera até ese momento, non? O feito de que nós entráramos por un muro nunha propiedade considerada privada, de un ben que para nós fora expoliado, e que entramos nesa propiedade, que entramos no propio pazo e que se subiu á torre, non, despregando pois unhas pancartas reivindicativas que pedían iso, non? A devolución. Foi unha acción pacífica en todo momento, no que non se fixo ningún mal, non, ao ben, acabou lóxicamente nunha denuncia, veu a Garda Civil, tivemos que dar os nosos datos e acabou nunha denuncia no xulgado que rematou a finais do ano 2022. Para moitos e moitas de nós era a primeira vez que nos enfrontábamos a unha denuncia na que se nos acusaba de odio, non? Que fixéramos esa actividade por odio, cando en realidade, lóxicamente, se demostrou que eso non era para nada certo, non? A Comisión da Memoria Histórica decidiu nun momento determinado que había que facer algún acto potente que xuntase a todos os colectivos e que fixese posible cambiar ese relato, esa historia que había a respecto de que todo isto foran doazóns voluntarias que pouco a pouco se foran conseguindo. Todo ese relato había que cambialo, porque ainda que xa estaba pois iso en toda a documentación que recolleran Carlos Babío e Manuel Pérez, pero iso non tiña un carácter popular, decidimos facer unha gala festiva e implicar ademais nesa gala a persoas pois moi importantes do mundo teatral e do mundo da cultura. Entón fomos capaces de xerar unha dinámica tamén de reivindicación de que todo o mundo quería poñer o seu grande area para que aquilo fose posible. E eu creo que iso foi porque ese informe xurídico que abría unha vía clarísimamente para poder recuperalo e tamén o dar a coñecer, a popularizar o que fora o relato histórico de verdade, de extorsión, de roubo, de borrar por completo a voz do que sucedera, pois todo iso realmente tivo unha influencia moi clara en que ninguén, nin desde o punto de vista político, nin desde o punto de vista social da sociedade galega, dixese que quería quedar a marxe. Por iso eu creo que hai que reivindicar daquela o traballo feito pola Deputación. Eu creo que fomos lanza, abrimos camiño e, sobre todo, contamos coas persoas e os colectivos reivindicativos que máis sabían, que máis coñecían e que foron pois, pensando conxuntamente como demos coa liña, coa perspectiva a seguir, que logo, pois, afortunadamente, o Estado decidiu tamén facer súa. Faltaba que esa expresión social se fora transformando tamén a través das institucións. E foi aí como entra no 2007 o Concello de Sada presentando por primeira vez unha solicitude formal para a declaración BIC do Pazo de Meirás. A declaración de ben de interese cultural ten, según a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, unha cuestión fundamental que, ademais do control do edificio ou do sitio histórico neste caso, permite que a propia administración teña dereito de tanteo e retracto. Iso significa que no caso de que se vendera, podería ser recuperada se así o desexara a administración. E, por outra parte, procurábase tamén romper ese muro que significaba Meirás, que era un reducto reservado para o dictador e a familia do dictador, e a Lei de Patrimonio Cultural permitía, se era declarado BIC, que fora visitable. Cando eu estive na vicepresidencia da Deputación da Coruña, houve un momento que foi moi relevante. Nós xa queríamos traballar sobre memoria histórica e sobre o Pazo de Meirás, pero houve unha cuestión particular que foi que a Fundación Francisco Franco foi a encargada
de facer as visitas guiadas no pazo e de aproveitar esas visitas para facer apoloxía do dictador. Esa provocación e o debate que iso suscitou socialmente fixo que nós tomásemos unha iniciativa, a iniciativa de reunir na Deputación da Coruña aos concellos máis implicados no tema de Meirás, o Concello de Sado, o Concello da Coruña, reunir as 3 universidades galegas, reunir tamén a Real Academia Galega, persoas expertas como eran Carlos Badío e Manuel Pérez e todo o traballo que tiñan xa feito sobre Meirás, e colectivos para a recuperación da memoria histórica. En esa xuntanza decidimos facer a constitución da Xunta pro devolución do Pazo de Meirás. O Concello de Sada o que fixo foi limitarse a recoller todo o traballo realizado durante moitos anos por diferentes persoas e entidades da memoria que fixeron un traballo ímprobo que permitiu documentar unha serie de causas que permitiron que o Estado acabara presentando unha demanda a instancias inicialmente do Concello de Sada. E unha das primeiras decisións que tomamos foi encargar un informe xurídico e un informe histórico. E neses informes xa aparecía claramente algunhas das cuestións que foron chave en todo o proceso de devolución do Pazo de Meirás, moi concretamente que aquilo fora unha compravenda simulada. É dicir, que non houbera tal venda, non houbera tal compra do Pazo, ninguén recibira diñeiro, senón que todo aquilo foi unha simulación para que todo iso pasase a ser propiedade particular persoal dos Franco. Nos dirixímonos ás distintas administracións, tanto a Xunta de Galiza como tamén nos diriximos ao Estado para intentar conseguir que ese Estado que se involucrase, que dera paso para recuperar o Pazo de Meirás. O Concello de Sada participou activamente na comisión de expertos convocada polo Parlamento de Galiza, onde emitiu un voto particular, entendendo que os Franco nunca poderían ser poseidores de boa fe porque eran coñecedores da duplicidade de escrituras. E tivemos, é certo, que algúns momentos de dicir que isto non se vai conseguir. Por exemplo, un momento especialmente complicado foi cando, como resposta a todos estes movimentos, os francos decidiron poñer á venda o Pazo. E parecía que por un momento podían conseguirlo. Imaginemos que daquela ingresasen o diñeiro, vendesen o Pazo e que xa este procedimento, ao non apurar suficientemente desde a administración, que neste caso dicíamos que era relevante e que tiña que dar o primeiro paso, que era o Estado, non o fixese, que iso puidese ser unha realidade. A miña investigación alrededor do Pazo de Meirás comeza con esa casa que temos aquí atrás. Na miña familia eu detectaba moita dor e moitos silencios alrededor do que acontecera na transmisión desa propiedade que acaba nas mans de Franco, non? Había que descubrir a verdade do que realmente pasara e como se transmitira realmente esta propiedade e que acontecera con ela, non? A documentación que logo demostrará o espolio de Meirás e de que isto está vinculado a unha residencia oficial da xefatura do Estado vai aparecer espallada en múltiples arquivos, non? É dicir, desde o arquivo de Palacio, que documenta as documentacións das xefaturas do Estado, ao arquivo da Deputación da Coruña, arquivos municipais, arquivos militares, arquivos de todo tipo, non? Pensade que tras a morte de Franco e anos posteriores o acceso a estes arquivos é imposible, é dicir, incluso esa documentación non estaba nin clasificada, nin o servicio. Incluso hoxe en día existen documentos relacionados co Pazo de Meirás que siguen sin ser accesibles, non? É dicir, por falta de medios dos arquivos, por falta de clasificación desos fondos, e moitos outros fondos foron destruídos, non? O traballo inxente de Carlos Babío Urquidi e de Manuel Pérez Lorenzo permitiu documentar unha serie de irregularidades na compraventa do Pazo que diron base legal a que a Avogacía do Estado poidese presentar a demanda. A reclamación por parte do Estado e de outras institucións do Pazo como en público ben precedida dunha investigación e dun cambio dese relato, non? E iso sustanciase nunha serie de volumes documentais. Especialmente relevantes foron os documentos
que puideron demostrar a fraude de orixe coa que Franco se fai co Pazo de Meirás, e tamén o amplo volume documental que demostra que o Pazo de Meirás foi xestionado polo Estado como unha propiedade pública, que o Estado asumía que isto era unha residencia oficial do xefe do Estado e que, polo tanto, debería de ter seguido sendo propiedade do Estado unha vez falecido o ditador. Falamos do volume amplo de documentos da Comandancia de Obras do Ministerio do Exército que acredita todas as obras desenvolvidas polo Estado en Meirás. Falamos da documentación da Casa Civil que, bueno, pois demostra como era o Estado a través da Casa Civil, quen se encargaba do persoal que traballaba en Meirás, quen se encargaba da xestión diaria, da intendencia, de toda a serie, todo tipo de bens, desde material de limpeza, mobiliario, etcétera, requerido para o que era unha residencia oficial. Estes volumes foron absolutamente imprescindibles nese sentido de constatar que o Pazo de Meirás era asumido polo Estado como unha propiedade e que, polo tanto, debía de seguir sendo así. Hoxe en día pues, hai un consenso social, non, moi amplo. E incluso pues, non solamente existe documentación que demostra, sino que además existen xa dúas sentencias, non? Que din que isto foi un proceso fraudulento, a transmisión, quero decir, desta propiedade de Franco, e que ademais isto foi a residencia oficial de xefatura do Estado, e, polo tanto, un ben ligado á propiedade do Estado, eso xa non está en discusión social, non? E iso é consecuencia, bueno, pues, dun proceso longo de divulgación e de reivindicación. A partir do ano 2017 se publica o volumen que logo acabará en riba da mesa da xuiz que vai editar a sentencia como a proba fundamental, non? Ese volumen Meirás, un pazo, un caudillo, un espolio, que publicamos Manuel Pérez Lonenzo o Maiseu a través da Fundación Galiza Sempre, vai ser, digamos, a proba. Habrá outras, non? Pero esa vai ser a proba, a liña argumental fundamental, non? É fundamental que o relato chegue a xente nova, non? Que nun momento de tremenda confusión en xeral, non? Pola proliferación de informacións falsas, de dubidosa veracidade en torno a calquera tema, non? E no que a mocidade moitas veces está algo perdida nun mundo tremendamente complexo, creo que é importante dar información sólida sobre acontecementos dun pasado traumático que eles xa ven como algo bastante distante, pero que, sin embargo, teñen que entender que forma parte sustancial da nosa identidade e que explica moito do que somos, moitas das nosas carencias tamén, e moitos dos nosos problemas, e que se no futuro esa mocidade pode darlle saída, darlle solución a esas problemáticas, ten que ser coñecendo a orixe, coñecendo as razóns que as motivan. A miña declaración fíxena ante preguntas que me fixeron a parte de demandante e tamén os demandados, que neste caso era a representación da familia Franco, non? Pola outra parte me fixo preguntas aos abogados do Axuntamento de Sada, os da Xunta e, por suposto, a Abogacía do Estado, non? Entonces eran preguntas relacionadas ca miña vivenza, cos meus recordos, de todo, desde o espolio á casa de miña avoa hasta todo tipo de recordos, non? E, por parte dos abogados dos Franco, o Gil Evangelista concretamente, fixe unha pregunta donde me cuestionaba como eu podía decir de que había certas cousas que había pagado ao final o Estado, non? Porque eu lles falaba de que aquí viñan xente da Diputación e xente do Axuntamento da Coruña ao mantenimento, non? Eu lle dixen que esa xente, por suposto, xa eran pagos por parte do Estado ou de organizacións públicas, e despois
de que os guardias horteláns en certos momentos collían a xente daqui da parroquia de Meirás para facer certos traballos agrícolas, non? Entonces me dicían, joder, usted como sabe de que eso é... Claro, e logo esa xente cobraba, e esa xente lle pagaban os guardias horteláns, e ao final os guardias horteláns eran sostenidos e pagados polo Estado, non? Entonces, bueno, eso en resumidas contas foron un pouco as declaracións. Unha valoración moi positiva desa sentencia. Primeiro, porque é a primeira vez que no Estado español, durante o ano 2020, senta no banquillo o franquismo, de alguna maneira. É a primeira vez, non? Que en sede judicial se debate, bueno, que acontecera no alzamento civil e militar de determinada parte da sociedade, no? Contra o goberno legítimo da República, no caso concreto da Coruña, cidade como capital da provincia da Coruña, pero tamén no conxunto da provincia da Coruña, que acontece para entender como pasou o Pazo de Meirás a mans dun ditador, non? Porque efectivamente iso está condicionado o feito de que pasa a mans dun ditador todos os procesos que se producen na Coruña da sublevación de 1936. Por lo tanto, é un feito histórico. E é un feito histórico tamén de que un expolio do franquismo ligado á represión do franquismo revirta ao público. Bueno, pues é a primeira vez que se dá un caso, non, de que un ditador perde unha propiedade por abusos que se demostran en sede judicial cometidos por ese régimen, non solamente polo ditador, sino polo aparello, non? Ese estado represor. Evidentemente que queda moito camiño por percorrer, pero bueno, pois sobre o xa camiñado que tamén non é pouco, hai relativamente pouco tempo realidades como que o Pazo sexa propiedade pública eran casi inconcebibles, non? E conseguir modificar ese relato do agasallo tamén. Cal é o camiño que queda por andar, derimir cal vai ser o futuro de Meirás, consolidar ese relato e sobre todo avanzar en que Meirás sirva para xenerar cultura democrática, que eu creo que é algo do que estamos tremendamente necesitados, non? Que un lugar do que emanou represión durante 40 anos se convirta nun foco do que emane cultura democrática, capacidade para vivir nunha democracia de raíces o máis profundas posibles. Que facemos agora co Pazo de Meirás? Ábrense moitas posibilidades. Hai un interés moi subliñado para dedicar solamente o Pazo de Meirás a temas literarios, a Pardo Bazán, lembrar a súa memoria. Eu penso que é xusto que haxa unha referencia en esa utilización no futuro de Pazo de Meirás a Pardo Bazán como escritora e literal. Pero o Pazo de Meirás debe estar fundamentalmente dedicado á recuperación da memoria democrática. Sería un bon lugar para facer ese gran memorial nacional con todas as persoas que foron asesinadas, máis de 5.000 ou 6.000 en toda Galicia. É un bon lugar. E tamén podría ser interesante dedicar o Pazo de Meirás a un recordatorio a todas as víctimas, con todos os nomes. E tamén facer do Pazo de Meirás un lugar para a paz. Un lugar para a paz. O lóxico é que a xente das proximidades, as propias persoas do Concello de Sada, dos concellos máis próximos e, sobre todo, os colectivos de memoria histórica teñan a súa voz. Eu creo que facer do Pazo fundamentalmente un lugar de memoria histórica, un lugar para que se coñeza o que foi, tamén para que se coñeza este relato, porque as cousas, ainda que agora gañemos pois esa batalla do relato, de decir estas cousas como foron, non está mal que para as xeracións vindeiras pois todo o mundo saiba como foi este proceso, mesmo poder contar todo este proceso e facer dese lugar un lugar de especialización, de investigación, de traslado de todo o que foron pois os abusos da ditadura, de todo o que foron as maneiras en como se conseguiron as cousas e sobre todo da manipulación histórica que nos quixeron levar. Eu, desde logo, creo particularmente que ser un centro de memoria histórica e do acontecido neses momentos sería o mellor.
para todo, mas creo tamén que hai que devolverlle a palabra quen lle roubaron. Non hai que esquecer que o Pazo de Meirás tiña un determinado tamaño e que pouco a pouco pois a familia Franco foi unindo, cambiando e facéndose con parcelas, con casas, con lugares que xa excedían por moito a Meirás e que a veciñanza dali é que máis afectaba. Así que eu creo que tamén é a veciñanza do propio Concello de Saba a que ten que falar e decidir sobre esa cuestión. Eu creo que debe de ser un espacio de memoria, pero tamén debe de ser un espazo de recordo de Emilia Pardo Bazán. Non hai que esquecer que ese edificio é mandado facer por Emilia Pardo Bazán e pola súa nai, é un dos únicos edificios en Galiza que nos coñezamos que está diseñado por mulleres, e eu sería partidario de buscar algún acordo pois con organismos internacionais como pode ser a UNESCO e de maneira que aí houbera algún tipo de oficina da UNESCO relacionado con cultura de paz, con memoria, que os nenos e nenas e os rapaces dos diferentes institutos puideran ir, incluso, bueno, pois que puidera haber pois algunha relación coas universidades e tratar a memoria democrática galega e europea nese espacio singular. Meirás ten unhas posibilidades enormes de un lugar de memoria, un lugar de memorias solapadas, a memoria de Emilia Pardo Bazán, a memoria dos anos 30, a memoria do franquismo, a memoria da transición, da loita pola recuperación da impunidade, e eu creo que o futuro do Pazo de Meirás ten que definirse en base precisamente a iso, non? Aquí un espazo tremendamente complexo. Creo que debería de ser un lugar de memoria, lóxicamente, porque creo que eso é no que se converteu. E desde logo ese lugar de memoria, de lembrar o que foi unha dictadura militar brutal na que se asesinaron a miles de persoas, e no que hai moitas familias que aínda están recuperando, non? Esa memoria e os seus familiares, creo que eso é o que ten que ser ese espazo, non? Mais alá de que aí vivise unha persoa que foi unha grande escritora, pero creo que eso xa se perdeu. Ela non tivo nada que ver nese proceso de dictadura militar, e, polo tanto, creo que hai outros espazos que poden ser reivindicados para ela, non? Está aí a súa casa museo, eu creo que a súa obra é o mellor exemplo de que ela, a súa memoria non vai desaparecer e que, polo tanto, ese pazo ten que ser un lugar de memoria, de reencontro, de coñecer a nosa historia, e eu creo que se ten que ter, desde logo, que escoitar a voz de todas esas persoas, eses colectivos que en Galiza estiveron pelexando moitas veces sós e sin ser comprendidos polo resto da sociedade do Estado español, non? Que é o que vai acontecer? Co relato oficial do Estado alrededor desta propiedade, non? E tamén a incorporación no relato da historia que ten esta propiedade ligada á escritora Emilia Pardo Bazán. Conxugar todo eso vai a formar parte dos retos futuros, non? Da sociedade, donde pois, a memoria vai xogar un papel fundamental. Este ten que ser un lugar de memoria, e ten que ser un lugar vinculado á memoria das vítimas do franquismo, non? E iso é algo que non pode estar en discusión nunha sociedade democrática. O Concello de Sada, desde logo, sempre seguirá a vanguarda da reivindicación acollendo todas as reivindicacións sociais por colectivos da memoria, por persoas que levan moitos anos traballando. Sería unha irresponsabilidade para toda a memoria de toda esa xente e toda a memoria dos represaliados do réxime franquista que o Concello de Sada non seguise trasladando as inquietudes da cidadanía. O Pazo de Meirás nunca sería incorporado ao patrimonio público outra vez se non fose no seu día residencia do xefe do Estado, do xefe dun dictador, e eso propiciou que se pudese recuperar. Por lo tanto, ten que ter unhos usos para a recuperación da memoria e da dignidade e non pode ser de outra maneira. É evidente, e desde o punto de vista do Concello de Sada, que a biblioteca de Emilia Pardo Bazán debe permanecer no Pazo de Meirás porque foi o que escolleu tamén Emilia Pardo Bazán para poder traballar e que permanecese ali a súa obra. Por lo tanto, nos entendemos que o sitio histórico, na súa categoría de BIC, debe permanecer íntegro e todos os bens que hai dentro que poidan ter
certa significancia desde o punto de vista patrimonial, deben permanecer no pazo. O relato sobre o Pazo de Meirás mudou, se ben o proceso de devolución ao pobo non está aínda concluído. Rematará cando este se converta nun espazo atractivo para o uso e desfrute da cidadanía. Un espazo de investigación, de arte, de cultura, no que estean presentes a recuperación da identidade colectiva e a memoria histórica.